lugar da República Federal Alemana. Bundesrepublik Deutschland. Tres árabes traballan na cadea de produción dunha coñecida factoría de automóviles. Non son galegos. Sie sind nicht aus Galizien. Sie sind Araber. Mentres traballan, Sie cantan. singen, während sie arbeiten. Outro lugar da República Ein Federal anderes Alemana. Ort der Bundesrepublik Deutschland. Tres turcos traballan na cadea de produción dunha coñecida factoría de Den automóviles. Autofabrik. Non son Sie sind galegos. nicht aus Galizien. Sie sind Türken. Calquera lugar da República Federal Irgendein Alemana. Ort der Bundesrepublik Deutschland. Tres galegos Drei traballan na Galizier mesma e xa arbeiten in referida dieselbe und schon circunstancia. genannte Lage. Non son Sind keine valquirias. Valkyrien. Sind Galizier. Domingo, día libre. Sonntag, freier Tag. Un árabe, Ein un Araber, turco, un ein galego Türke, ein Galizier pasean. spazieren. Non son Sie sind keine valquirias. Valkyrien. Sie sind Gastarbeiter der Bundesrepublik Deutschland. Nun semáforo esperan e observan. Un Volkswagen por ali, un Volkswagen por alá. E cantan. Un Volkswagen por ali, un Volkswagen por alá. Resulta curioso, nunca cantan. O sultán ma e la sultana. Dorme in cena mesma cama. Sempre cantan. Un Volkswagen por ali, un Volkswagen por alá. Por ali o por alá. Por algo estamos acá. E xa vai chegando o tempo de volvermonos pra lá. Mil y un días explotados.